Este é o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, este mércores no debate do Estado da Nación. Quero determe agora nun asunto especialmente importante, que creo que debe ser tratado, sen ningunha dúbida, con urxencia. Estou falando da situación e os efectos das baixas laborais. É un problema moi serio. Está lastrando a productividade en toda España e especialmente en Galicia. O noso deber é garantir que estea de baixa quen realmente deba estalo e que volva a traballar en canto este en condicións todas as persoas que deban facelo. Rueda esquece comentar que Galicia é a terceira comunidade con maior mortalidade laboral. En 2025 morreu unha persoa a semana no seu posto de traballo. Nese mesmo ano Galiza sufriu o maior incremento da sinistralidade laboral de todo o Estado español. Houbo rexistrados máis de 17.500 accidentes laborais. Bueno, cada un pon o foco onde quere. Sempre se dixo que a segunda P do PP era de patronal.